Benvidos! A que non sabedes cal é a diferencia entre estas dúas imaxes? Pois a primeira imaxe está feita con intelixencia artificial, pero esta non, esta é do Parque do Invernadoiro. Vamos a coñecer algo sobre el. Este é o Parque Natural do Invernadoiro, en Ourense. É un dos espazos naturais máis illados e mellor conservados de Galiza, a tan solo 24 quilómetros de Verín. Aquí viven especies como o corzo, a cabra montesa, o xabarín ou o lobo. Están rodeadas de bosques e montañas. Tamén conta con 5 rutas de senderismo para poder visitar e admirar a súa fermosa paisaxe. A máis recomendada é a Ruta da Ortiga, que recorre uns 22 quilómetros, xa que ten unha moi boa vista panorámica do parque. Así que recorda, a intelixencia artificial pode xerar paisaxes, pero protexores reales é cosa nosa. Coidemos o noso.